esta moción aquí, dado que despois de moitos anos, eu diría que toda unha década ás voltas do polígono da Cruz da Maceira, e despois de todos os informes habidos e por haber emitidos, sendo conselleiro responsable nos distintos gobernos da Xunta de Galicia, sendo conselleiro responsable dos distintos gobernos da Xunta de Galicia, o señor Feijóo, por exemplo, que cando era responsable da Consellería de Ordenación do Territorio e Obras Públicas, foi o primeiro informe emitido desfavorable ao polígono industrial da Cruz da Maceira. Pero tamén, sendo responsable, a señora María José Caride, o goberno do tripartito, tamén emitiu informe desfavorable. E sendo tamén responsable a señora Agustín Hernández, que agora na actualidade tamén o informe é desfavorable. Digo isto para que non me fale como me falaba, que se escoitaba o señor Fervenza antes, que, bueno, había informes desfavorables porque había un goberno bipartito, BNG-PSOE, pero cando houbera un goberno amigo do Partido Popular, como hai agora, verdad? E en maioría absoluta non debía haber problema, pero ese goberno amigo parece que non é tan amigo. Vamos, por lo menos con o señor Fervenza, con Telmo Martín a un millón igual de máis amigo. Entonces, a última estocada ao polígono industrial da Cruz da Maceira acaba de darlle, hai unas poucas semanas, o Instituto Galego de Vivenda e Sol, a última estocada, porque no informe sobre o Plan Sectorial de Ordenación de Áreas Empresariais de Galiza declara-o inviable. Quere dizer isto, en toda esta tramitación, en todos estes anos, que non son poucos, non coñecemos no BNG un solo informe favorable. É así, que non coñece que o diga, pero non coñecemos dende o BNG un só informe favorable, ni siquiera o que pediron os empresarios. A Medio Rural, que é demoledor tamén, declara a zona rústica e de protección forestal. Por lo tanto, nós non coñecemos ningún informe favorable. E a resolución para a aprobación definitiva do Plan Xeral, tanto a resolución do 2008, que declara tamén esa zona de especial protección dos Montes do Morrazo, o emitido na resolución do 2011 con Partido Popular gobernando, maioría absoluta, é idéntica. É idéntica. Por lo tanto, a ver, o que nos atemos, fago fincapé nisto para que non se mire esas diferencias de informes, que non os hai, con gobernos de distintos colores. Ben, ante esta realidade, ante a cruda realidade, hoxe en día, é que Moaña, hoxe, non conta con chan industrial ningún aprobado. Ningún. 0 metros cadrados. Hai que dicilo así, ainda que doi a dicilo, pero é así. Ante esta situación, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego propón ao Pleno da Corporación a seguinte moción que posso dar lectura. Moción do Grupo Municipal do BNG sobre programación de solo industrial en Moaña. Moaña non conta a día de hoxe con un só metro cadrado de solo industrial. As normas subsidiarias de 1996 programaban o desenvolvemento dun polígono industrial no Cocho o Latón, que dese servicio ás industrias xa existentes en terreos do Porto de Vigo e permitise a instalación doutras relacionadas co mar, así como dúas pequenas bolsas de solo industrial en Sanchelán e as Avilleiras, que permitían regularizar as naves xa construídas, mais que non eran susceptibles de posteriores desenvolvementos. A nova legislación sobre protección do territorio aprobada a partir de 1997 inviabilizou o mantemento do plan parcial do Cocho o Latón. No proceso de redacción do Plan Xeral de Ordenación Municipal chegaron a propoñerse en 2005 3 ámbitos de solo industrial. Un primeiro na Fontenla, en Domaio, un segundo no Magosto, en Meira, e un terceiro na Cruz da Maceira, en Moaña. Este último, promovido por unha asociación de propietarios que entre as decisións xa realizadas e un convenio asinado coa Xunta de Montes de Moaña afirmaba xestionar a pé de 450.000 metros cadrados.
Ao longo da tramitación do Plan Xeral, cada un destes ámbitos tivo que ser sucesivamente desbotado. O da Fontenla, tras as alegacións á aprobación inicial efectuadas pola Comunidade de Montes de Domaio, propietaria da maioría dos terreos. O do Magosto, ante un informe negativo da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural en 2008, que sinalaba a súa inviabilidade ao incluir unha ampla rede de restos arqueolóxicos, e o da Cruz da Maceira, tras os informes negativos emitidos sucesivamente pola Dirección Xeral de Sostenibilidade e Calidade Ambiental en 2008, da Dirección Xeral de Urbanismo en 2008, ao denegar a aprobación definitiva do Plan Xeral de Ordenación Municipal de Moaña, da Dirección Xeral de Montes en 2009, que argumenta, entre outras cousas, que os terreos comunais deben ser clasificados urbanísticamente como solo rústico de protección forestal. E, finalmente, na resolución da Secretaría Xeral de Urbanismo, que concede a aprobación parcial do plan en xullo de 2011, pero obriga a excluir o ámbito de solo industrial da Cruz da Maceira. Desde 2009, ante a evidencia cada vez maior de que a Secretaría Xeral de Urbanismo non ia aceptar a súa inclusión no Plan Xeral de Ordenación Municipal, o entón portavoz do PP, do Partido Popular e actualmente alcalde de Moaña, un dos promotores do polígono, veu afirmando públicamente que, independentemente do que ocorrese co planeamento municipal, o ámbito da Cruz da Maceira ia ser recualificado pola Xunta de Galicia dentro do Plan Sectorial de Solo Industrial que estaba elaborando a Consellería de Medio Ambiente. Unha vez dada a coñecer nas últimas semanas a proposta de plan que reserá os desenvolvementos industriais de toda a Galiza ata o 2024, descubrimos tamén a magnitude do engano. A Consellería de Medio Ambiente declara inviable o polígono industrial da Cruz da Maceira por motivos xa repetidas veces sinalados e sitúa no antepenúltimo lugar no ranking de prioridades da Xunta. En fin, as promesas do alcalde de Moaña dos últimos 12 anos, os apoios e compromisos de presidentes da Deputación, conselleiros, directores xerais e do propio presidente da Xunta acabaron sendo os vimbios para un engano colectivo que non se pode soster máis. Entre unhas promesas e outras, a realidade é que a día de hoxe Moaña non conta con un só metro cuadrado de solo industrial e o Plan Xeral que debería rematar a súa tramitación nos próximos meses tampouco prevé no horizonte de 15 a 20 anos ningunha posibilidade de desenvolvemento urbanístico que o habilite. É dicir, quedan anuladas para o noso concello as posibilidades de implantación de novas industrias, a ampliación das existentes ou de traslado de actividades molestas e insalubres situadas dentro ou nas proximidades dos cascos urbanos. Nestas circunstancias e coñecedores das dificultades de implantación de grandes áreas industriais no noso concello, por razóns orográficas ou derivadas da legislación urbanística, conscientes tamén de que é deber da Corporación programar o desenvolvemento urbanístico de Moaña a longo prazo, independentemente das posibilidades de execución inmediata, propomos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. 1. Instar ao Goberno Municipal para que inicie a elaboración dun estudo sobre as necesidades reais de solo industrial e empresarial do Concello de Moaña a curto, medio e longo prazo e as posibilidades de cubrir esas necesidades. 2. Delimitar a través de dito estudo os ámbitos susceptibles de acoller instalacións industriais en forma de polígono industrial ou micropolígono empresarial, cunha análise ponderada dos custos de execución dos equipamentos, a súa viabilidade xurídica e o respecto ao medio ambiente e ao patrimonio. 3. Unha vez elaborado ese estudo, tramitar as propostas urbanísticas viables dentro do proceso de aprobación definitiva do Plan Xeral de Ordenación Municipal ou se este estivese xa en vigor como modificacións puntuais do planeamento. Por favor, hai un turno de palabra pedida neste punto.
Pero antes simplemente decir que, bueno, como usted ben dito, señor Valentín, dixo ben aí que eu sí, antes, mentre estuve na Asociación de Empresarios, estuve con os meus compañeros e con amigos intentando, Valentino dixo ben, 10 anos. 100 empresarios constituyese como unha asociación ante un notario no ano 2003. Dentro deses 100 empresarios había tamén emprendedores que querían, sempre os traballadores do naval, que se querían constituir como autónomo, como empresa, querían ter suelo para crear a súa propia empresa e traballar. Tamén nisto hai que decir que, bueno, sí, pasaron anos, pero decídese entre todos eses 100 empresarios, uns máis, outros menos, de empezar dende o maio hasta Tirán buscando o mellor suelo posible para a creación dese polígono industrial para Moaña. Non foi cousa dunha persona, nin de dúas, nin tres. Dende o maio, despois de todo canto se falou, buscouse o mellor sitio que se creía nese momento. Eu tamén dicir que teño que agradecerlle á Comunidade de Montes de Moaña que nese momento, e ainda hoxe, aposta porque haxa en Moaña un polígono industrial. En todo momento se brindou a colaborar coa Asociación de Empresarios para que Moaña tivese ese polígono industrial. Tamén lle quería agradecer a Zona Franca, porque a Asociación de Empresarios e políticos de Moaña tamén foron a Zona Franca e lle presentaron convenios para firmar para que Moaña tivese ese polígono industrial. E nese momento Pablo Jerique, quero recordar, no 2004, 2005, cando estaba de presente a Zona Franca, trui as máquinas aí arriba, estiveron facendo catas e calicatas por todo o monte para mirar se era viable ou non. Tamén quería agradecer a todos os grupos políticos que sempre apostamos por que Moaña tivese un polígono industrial. E o polígono industrial, hasta ahora, para todos, e será sendo a Curra da Maceira. Tamén lle quería agradecer aos técnicos de Moaña que sin cobrar un solo euro, agradecer a todos os técnicos de Moaña e técnicos municipales tamén que colaboraron e seguiron traballando en grandes proxectos que están aí arriba. Tamén lle quería agradecer a todas as institucións, a todas, a Zona Franca, a Xunta de Galicia, a Diputación de Pontevedra, o Ayuntamiento de Moaña, a todos o esforzo que levamos feito. 10 anos logo pasan, pero as institucións hai que agradecerle, porque hasta ahora, pasaron 10 anos, pero hasta ahora están buscando, entre eles e todos, buscando a mellor forma. Tamén, eu teño que decir, porque non é o polígono industrial do que hoxe é alcalde de Moaña, nin das técnicos, é un polígono industrial que é o futuro de Moaña. E non nos podemos olvidar que é así. Hai unha nota de prensa de noviembre de 2008 que anda por aí, donde o señor Millán, nunha declaración, polo menos era o titular, non sei se del, pero o titular é, teño no aquí, se depois enseño, o alcalde de Moaña sigue defendiendo o seu polígono industrial en Curra da Maceira. E tamén non me quero olvidar, porque claro, os anos pasan, van nos quedando os pelos blancos, pero non tiramos a toalla. Agradecerlle a unha persona que é Pepito San Martín, que o conocemos todos, que foi o impulsor, podo vos decir, coa maioría de todos, o esfuerzo que fixo esa persona. El sempre dicía que ese polígono para Moaña que iba a ser o polígono ecológico de Moaña, teño as palabras de aquí, que tiña que ser un polígono que respetara o medio ambiente, porque era a súa forma de ser, que tiña que abastecerse con energía solar, que aí podíamos meter o punto limpio, que había que centrar todas as empresas de Moaña que estaban contaminando a ría e metelas aí arriba. E ao mesmo tempo, tamén decía, e decímonos todos, e somos conscientes todos, de que en Moaña van a rematar moitas concesións, e moitas, e Fandicosta unha delas, que todos sabemos que están Fandicosta, as empresas que apostaron por ese polígono. E hai 100 empresarios de Moaña, 100 empresarios de Moaña que ainda a día de hoxe non tiraron a toalla. Nin eles, espero que ningún de nós a tire, porque temos que agotar hasta o último
hasta o último alento, temos que traballar todos para que ese polígono se hai. Por qué? Porque estes empresarios, en un momento, a mellor nos equivocamos todos e non nos damos cuenta desa franja que hai aí, vale? Esa protección de tal. Estamos traballando. Tamén a Vía Rápida pasou por aí e tamén colleu unha franja que estaba afectada por os montes protegidos do Morrazo. E en todo Galicia pasa o mismo. Eu non quero, ou polo menos de momento non vou dicir máis nada que isto, pero eu non tiro toalla, espero que nadie tire toalla, porque o polígono de Moaña ten que ser a Cruz da Maceira. E non podemos sembrar Moaña 5 naves en Domallo, 5 naves en Tirán, 5 naves na Meixoada ou en Meira, non podemos sembrar, porque hai que pensar, porque nós sabemos, porque levamos anos intentando sacar ese gran proxecto adiante, e vai a salir. Nos coste, ao mellor quedaremos moitos cos pelos moi blancos, e ao mellor arruinados, porque tamén cando empezamos eran outros momentos. Pero a maioría das empresas que están no polígono industrial de Moaña son autónomos. Ningún anda con corbatas, non son os gerentes de Vulcano, nin de Factoría Naval, non. Son xente traballadora. Non hai especulación, cando se me acusou a min, en moitísimas ocasións, desde esas bancadas, que comprávamos terrenos a 6 euros e os vendíamos a 40 ou a 50 céntimos. Non hai, porque aquí hai xente que pode demostrar, e nós o que facemos no antenotario que se comprou. Aí estaba a parte de moitos autónomos de Moaña, que agora están nunha situación moi difícil. E moitos emprendedores miraron que iso non saliu adiante, porque prevíase 1 ano, ou 2 anos, ou 3 anos, ou 5. Esa é a gran razón dese polígono industrial. Eu entendo que debemos seguir todos apostando, porque claro, hai informes, se vamos a pensar que en 10 anos salen proxectos, eu podo sacar daqui moitos proxectos, moitos, no programa electoral de todos, que levan 10 anos e 12 anos. Non debemos tirar a toalla. Eu, o único que realmente, porque en política, bueno, pois, vale de todo, porque a nos valenos de todo, o único que realmente a min que me acusen de que estou comprando a 6 e 10, iso témono aí, está teno notario, e sabe se eu ou calquer autónomo de Moaña pode comprar a 6 e vender a 20. É imposible. Iso tiene un fanfarrón, así como... Pero que realmente me doeu de todo iso, porque a min que me acusen políticamente, pois, como se suele decir, vainos no sueldo, non? Porque estamos aquí porque nos gusta. Pero o que realmente me doeu de todo foi que se nos chamara especuladores. Porque chamarnos especuladores, todo o mundo sabe cal é a palabra especulador. Para min, iso foi o que máis me doeu. Porque eu sei, porque o vivín e sigo vivindo, porque non é especulación, é sudor e lágrimas. O que están pasando os empresarios, o que pasamos para sacar iso adiante. E vámonos a sacar. E eu vos pido que sigades apoiando hasta o último momento. Hasta o último momento. Non tiremos a toalla. Ese é o noso polígono industrial, o de todos. Non tiremos a toalla. Non tiremos a toalla. Eu simplemente iso, sudor e lágrimas. Iso é o que hai nese polígono industrial e temos que sacalo entre todos. Paso a palabra ao presidente do polígono industrial do Estado. Tomo a palabra neste pleno como presidente da agrupación Polígono Industrial de Moaña, a que represento desde o ano 2007. En primeiro lugar, queremos aclarar que non somos unha asociación de propietarios, senón unha agrupación de 116 empresas de Moaña e alrededores de distintos sectores de actividade que as cales empregan a centos de traballadores, que levamos pelesando por este polígono desde o ano 2002 cun investimento total a día de hoxe de máis de 1 millón de euros. Ao longo destes 10 anos barallamos varias posibilidades para atopar viabilidade ao noso proxecto. Nun principio, os políticos e técnicos aconsellaron que optásemos por un proxecto de ámbito supermunicipal. Cando este proxecto estaba casi redactado e presentado, indicaronos que a mellor opción sería incluílo no PESOM de Moaña, en ese momento de redacción. Levamos a cabo todas as modificacións necesarias e a nova documentación para poder incluílo no PESOM. Novamente, tanto o equipo redactor do PESOM como a Xunta
comunícanos a necesidade de reducir o ámbito e presentar a documentación corresida do noso proxecto con todas as modificacións incluídas. Feitas e presentadas estas últimas modificacións no ano 2008, a Dirección Xeral de Urbanismo volve denegar a aprobación do TESON e con respecto ao polígono alega, que esta é a diferencia do que dixo o señor Valentín, que non está debidamente justificado. Ante esta resolución, volvemos a presentar nova documentación, incluindo un estudo ambiental do espacio Montes do Morrazo, e incluyense todos estes documentos ao PSOE de Moena, o cal foi aprobado parcialmente en xullo de 2011. Nesta aprobación parcial quedan pendentes de aprobación varios convenios urbanísticos de uso residencial e industrial, entre eles o polígono industrial de Cruz da Maceira. Xa no ano 2009, a Xunta de Galicia comunicounos que se estaba desenvolvendo o Plan Sectorial de Ordenación de Áreas Empresariais de Galicia, o cal incluye unha área industrial Moaña Marín na zona Cruz da Maceira Pastoriza. O 5 de xaneiro do presente ano sae a exposición pública o Plan Sectorial de Ordenación de Áreas Empresariais de Galicia. Neste plan, o polígono Moaña Marín, na valoración individual de cada polígono, otórgase unha puntuación de 73 puntos, entre unha puntuación que reza entre 0 e 100 puntos. Esta valoración vese reducido a aplicarlle un coeficiente corrector do 0,4% pola afección dunha línea de alta tensión, quedando a puntuación en 29 puntos e, como o señor Valentín se dixo, a realidade pasa a ser o antepenúltimo. Por lo tanto, con esa puntuación inviable. En vista desta nova situación, a nosa agrupación presentará alegacións a esta corrección debido a que o trazado da línea de alta tensión transcurre por fora da delimitación proposta para o polígono e, polo tanto, non nos afectaría. Decir que a puntuación no tema ecolóxico, medioambiental, é bastante alta porque non se teñen en conta o espacio de montes protegidos do Morrazo, porque coa modificación das directrices de ordenación do territorio, os montes do Morrazo non foron incluídos nin na red natura nin espacios de especial protección a protección da Xunta e de toda a vida. Poderán comprobar que nestes últimos 10 anos non paramos de loitar con un proxecto que consideramos prioritario para a nosa comarca. Independentemente de gobernos e partidos políticos, aceptamos e adaptámonos a todas as posibilidades propostas. A todas. Esquencémonos de promesas e ciñíndonos a realidade, entendemos que o polígono Moaña Marín, unha vez tidas en conta as nosas obligacións e máis a dos concellos de Moaña e de Marín, sí poderá ser unha realidade. Recordémoslle que a Corporación Municipal de Moaña ao completo voteu no seu día a favor do polígono industrial de Cruz da Maceira, logo de chegar á conclusión de que non era o sitio idóneo. Seguro que o sabemos todo, pero que non hai outro lugar no Concello de Moaña onde se poida ubicar. Por eso, solicitamos do Grupo Municipal do BNG, por todo o exposto na miña intervención, retire esta moción do pleno de hoxe e a deixe para outro momento, si realmente, cando haya o definitivo no, pero no rotundo o polígono, e non a resposta hasta ahora de que falta justificación ou que se pospón para un texto refundido dentro do PSOE ou do alegación. Igual que sea a solución. Por favor, pedimos que sigan apoyando o polígono e deixen isto si realmente, se definitivamente dan o no ao polígono nese momento, por favor, de todos ellos. Nada máis. O Partido Socialista comparte prácticamente con algún matiz lingüístico, propietarios, empresarios, efectivamente certo, comparte prácticamente a parte expositiva da moción que presenta o BNG, porque fai un relatorio
certo do devenir da proposta de incluir chan industrial no Concello de Moaña. Falta, efectivamente, en cada un dos fitos que marca a moción, engadir que en cada trámite que facía o Concello, a agrupación de empresarios buscaba e obtiña o apoio unánime de toda a corporación. Creo que é algo importante facer nesta parte expositiva, que a agrupación de empresarios sempre obtuvo o apoio mayoritario de todos os grupos, formado por calesqueiras concelleiros. Recordo perfectamente, tomando a palabra ao alcalde, un encontro en este salón de plenos onde eu, personalmente, como portavoz do Partido Socialista, me fixen eco de que seguramente non era o mellor dos sitios para colocar un polígono, pero seguramente non había outro onde ubicalo, e tiñamos algún tipo de duda acerca da financiación da construción do polígono. E Pepito, aí sentado, me dixo, pero pastoriza, deixate, efectivamente, recórdalo, nós en algún momento tuvemos dudas acerca da fórmula de financiación. Tiñamos naquele momento, ou se sería inviable, porque xa se sabe o que pasa coa construción de polígonos, sobre todo no interior de polígonos vacíos. Nós en algún momento mantuvemos dudas sobre a financiación, non sobre a idoneidade de facer un polígono industrial en Moaña, se era man dos empresarios, que son os que van ali a colocar as súas naves e a dar traballo moito mellor. No que, por unha cuestión de coherencia, e a espera da definitiva resolución, como dice Luís, a espera da resolución do ente, neste caso IGVS, acerca do plan sectorial que está en marcha, non vamos a apoiar a moción, vamos a absternos. Ahora ben, señor Sobeza, está moi cerquiña o último momento de apoio desta proposta. Como usted dice, está moi cerquiña, es decir, estánse acabando os tempos para seguir apoiando de forma unánime a inclusión deste polígono, ben no plan xeral de Moaña, ben como plan sectorial. Queda moi pouquiño marxe. En ese momento, seguramente, espero que da man dos empresarios habrá que buscar alternativas por parte do Concello. E vostede, que ten ligada a súa vida política a este polígono industrial, terá que dar seguramente explicacións primeiro aos promotores, aos empresarios que contribuíron, me parece que de forma importante, e apostaron por ese polígono industrial en esa zona, e tamén seguramente terá que dar conta aos veciños de Moaña. En calquer caso, reitero, vamos a absternos por unha cuestión de tempos. Imos esperar a que o organismo competente diga sí ou non, que o dirá moi pronto, e en ese momento, seguramente, teremos que valorar a conveniencia de facer tal ou cual cousa, espero que en colaboración cos actores principales, que son os empresarios. Alcalde. Procedeu a intervención. Pidieron a palabra. Perdón. Non, tiña a palabra pedida a concelleira do Partido Popular. Sí, por favor. Bueno, para empezar, voy a pedirle al señor Valentín Piñeiro que haga gala de su buena memoria, que tanto presume normalmente. Susana, perdón, non te oímos, é que está o bombo fora, non te oímos ahora. Ou esperamos a que pase o bombo? Voulle pedir ao señor Valentín Piñeiro que faga gala da súa boa memoria, hasta falo en galego e todo, que non é normal. Más que nada, que no intento maquillar la realidad, porque en su momento no parecían tener tantas dudas. Vamos a hacer una cronología. Año 2003, Asociación de Empresarios pon en marcha o Parque Industrial. Ano 2004, en julio, Millán firma un convenio coa Asociación de Empresarios
afirmando que está interesado en promover e desenvolver un polígono industrial na Cruz da Maceira. En novembro do mismo ano, Millán reúnese con Francisco López, Zona Franca, e afirma que garantiza a súa implicación e máxima colaboración para implantar un polígono industrial na Cruz da Maceira. Ano 2007, programa electoral do BNG, punto 9, está aquí, témolo aquí, dotar a Moaña de solo industrial e empresarial mediante a aplicación do PESON e co apoio económico das administracións públicas. Hablando de promesas. Ano 2008, en junio, Faro de Vigo. La Comisión del PESON garantiza su apoyo al polígono industrial de Moaña. Palabras de Valentín. Leo. Aportaremos os argumentos técnicos e xurídicos necesarios para que a Xunta de luz verde ao polígono industrial da Cruz da Maceira. 2 de novembro, Atlántico Diario. El alcalde de Moaña sigue defendiendo su parque industrial. Moaña ultima la aprobación definitiva de su PESON en el que figura un parque industrial en el entorno da Cruz da Maceira. Decembro do mismo ano. Todos os grupos políticos firman unha alegación á Xunta para tratar de seguir adiante co proxecto do polígono da Cruz da Maceira, afirmando que seguen apostando polo polígono nesta ubicación por ser a única zona na que resulta posible ubicalo. Ano 2009, 2 de febreiro. Teresa Taguas di que o polígono da Cruz da Maceira é mera especulación. Millán di o ano antes su parque industrial e Teresa Taguas di que é especulación, é dicir, Teresa Taguas chamalle especuladora a Millán. Ano 2010, marzo. Millán afirma en prensa: el Concello ya solo tiene pendiente la aprobación definitiva del PESON, que contempla un parque industrial en Cruz da Maceira. Ano 2011, Millán di que o polígono da Cruz da Maceira non ten futuro. Final. Tiran la piedra y esconden la mano. Alcalde, tiña a palabra? Que non me deixa mirar. Vou completar o seu listado moi detallado e ademais pido que o dea ao alcalde para que o lea. Vamos completalo. Poña, 21 de febreiro do ano 2012. José Fervenza afirma que o BNG nunca apoiou o polígono da Cruz da Maceira. Poña iso, entón o retrato é completo. E agora explico. Pero non había dudas, iso Agora... pasteliza, que había dudas. Non había dudas. Hai un momento. Pero dudas sobre que? Eu manifestei a nosa duda sobre a financiación. Por favor, alcalde, Sobre a financiación do PSOE. Ordene. Que conste, 21 de febreiro do ano 2012, repetindo unha idea que leva bastantes meses e anos dicindo, José Fervenza afirma que o BNG sempre estivo en contra do polígono industrial da Cruz da Maceira. Menos mal que hai alumnas aplicadas de Fervenza que recollen todo o que foi dicindo este exalcalde efectivamente desde o ano 2003 e que poderán dicir e recordarlle os promotores da iniciativa empresarial da Cruz da Maceira efectivamente contaron co apoio do BNG en cada unha das súas xestións, públicamente e en privado. E así, é certo, votamos o plan xeral coa proposta que eles fixeron, coa reconsideración da primeira proposta que eles fixeron e que se sustentou os seus argumentos. Como fixemos iso, tamén neste momento podemos dicir que a proposta desde o noso punto de vista non ten futuro. Efectivamente, dixémolo no noso programa electoral do ano 2011, que vostede non recolleu, pero si recolleu porque é certo que dixemos que consideramos que o polígono industrial da Cruz da Maceira non ten futuro. E creo que é obriga honrada dos grupos políticos manifestar claramente cal é a súa impresión por unha situación. Curiosamente, en abril de 2011, o candidato do Partido Popular á alcaldía xuraba e perxuraba e afirmaba que o polígono industrial da Cruz da Maceira, que non podería aprobarse dentro do plan xeral, que se aprobaría no plan sectorial de solo industrial. Está tamén no periódico. E hoxe sabemos que en xullo a Secretaría Xeral de Urbanismo dixo non
o polígono industrial da Cruz da Maceira. E agora, en xaneiro, o plan sectorial de solo industrial dixo non ao polígono da Cruz da Maceira. Ata agora, os únicos sís que se conseguiron a ese polígono de parte de administracións son os do pleno deste Concello. Por iso, Valentín preguntou e afirmou que cal é o informe, cal é a resolución administrativa nun trámite de 10 anos que dea esperanzas a que se pode constituir aí o solo industrial do Concello de Moaña. Hai un, non hai ningún. En cada resolución, en cada informe que emite Montes, calidade ambiental, medio ambiente, urbanismo, o que hai é unha explicación. Isto foi porque se olvidaron de non sei que ou non tiveron en conta non sei canto. Na próxima sí que vai salir. Igualmente, unha intervención apasionada apasionará a quen sinta pasión por esas cousas do señor alcalde afirmando que vai arrimar o lombo todo o posible para que se faga e que se vai facer. E sistemáticamente, vez tras vez, ocorre o que ocorreu nesta ocasión. Ocorre que o resultado, unha vez que os técnicos preparan os seus proxectos, preparan os seus programas, analizan as posibilidades, non pode ser aí. Despois, discúlpese como sexa. Por que podemos nos falar con esta sinceridade, con esta claridade? Porque, efectivamente, durante 7 ou 8 anos acompañamos en todas as súas iniciativas os promotores do polígono da Cruz da Maceira. Entón, podemos dicilo. O que non vamos seguir, tamén queremos dicilo, é dando palmadiñas no ombro e xogar a facer política sobre algo que non ten recorrido desde o noso punto de vista. Desde o noso punto de vista. Non o fixemos no ano 2011, que fomos cunha proposta ben clariña ás eleccións. A nosa proposta era de solo industrial, solo empresarial, en pequenos polígonos, non en talleres detrás de cada casa. Iso é o que hai agora. Non iso. Como tamén, cando falamos cos empresarios, cos promotores do polígono, en todos os momentos, creo, desde o ano 2008, personalmente e colectivamente, nas reunións colectivas e tamén nas conversas persoais, lles dixemos con toda honestidade, con toda claridade, que iso era moi difícil ou case imposible. Ninguén me podrá dicir o contrario. Ora ben, aínda así, mantivemos o apoio. Pero chega un momento en que hai que empezar a mirar máis pa diante. Nós non estamos negando as posibilidades de que mediante alegacións os promotores do polígono poidan modificar o que é o plan sectorial de solo industrial. Nin estamos dando por sentado que non se poida facer. Eles presentaron, teñen un proxecto e teñen todo o dereito, e incluso eu creo que a obriga de defendelo ata o final. Nós, grupos políticos e concelleiros, podemos non estorbar, non obstaculizar, pero temos tamén a responsabilidade diante de todos os moañeses, porque estamos rematando o plan xeral e porque, en todo caso, nese plan xeral non habería solo industrial como programación municipal. Temos a obriga de anticiparnos e nós non estamos propoñendo, BNG non está propoñendo desbotar nada. Damos a nosa impresión. Iso, por sorte, por desgracia, por o que sexa, non vai poder ser. Propoñemos que se empecen os traballos para estudiar as posibilidades de habilitar a través dun instrumento municipal, non sectorial, da Xunta de Galicia, solo industrial. É o único que estamos pedindo. Ora ben, tamén queremos iniciar un debate. Queremos que a cousa se discuta e se fale. Queremos que haxa distintas posicións porque estamos nunha situación en que, como dixo Víctor Pastoriza, só queda un paso. Non queda máis que un paso, que é as alegacións e a resposta a esas alegacións. Esta moción non prexulga o que vai a dicir as alegacións dos promotores, nin prexulga a resposta que vai a dar a administración. Simplemente estamos dicíndolle ao goberno municipal que encargue
un estudio de necesidades de solo industrial e de posibilidades de cumprilas a través do planeamento municipal, ben sexa a través dun polígono, ben sexa a través de pequenos polígonos empresariais. Non 60 polígonos empresariais, non un taller detrás de cada casa. Volvo a repetir, iso é o que hai agora, é unha caricatura, senón algo que poida ser facilmente, tal como están as cousas, sabemos o que quere dicir, que é dificilmente executable, pero que poida ter unha perspectiva de execución no planeamento. Entendo que haxa grupos políticos que prefiren esperar, entendemos que haxa grupos políticos que estean suxeitos e pensen que esta é a única solución. O BNG, a súa posición, respetando sempre o dereito e o deber que teñen os promotores para esgotar ata o final os últimos cartuchos, as últimas posibilidades. Queremos abrir nesta corporación e tamén na sociedade a posibilidade de outras propostas. Se finalmente se acepta a proposta da Cruz da Maceira, se finalmente se vai adiante, se convirte en proxecto, hai financiamento, etc., nos non vamos a poñer zancadillas ni obstáculos, non o vamos a facer, pero vamos a adiantarnos o que cremos desde hai 2 anos que vai pasar, que todos e cada unha das decisións que houve nos últimos anos conducen aí, que o plan sectorial de solo industrial, contra o que afirmou o hoxe alcalde de Moaña en abril de 2011, contra o que afirmou, non vai recoller ese polígono. Xa non o recolle agora, que fala de un solo a medio camiño entre Marín e Moaña, coa maior parte da superficie para a zona de Marín. Xa non o recolle agora, pero creo que daquela, xa ni siquiera, no definitivo, creemos que non vai recoller nada. Señor Valentín, quer dicir algo? Porque eu non sei quen presentou a moción dos dous, porque o bloque ten un turno de intervención. Estou dando 2 para que non digades que lle corto a palabra, pero se quere dicir algo e alguén máis quere falar, podedes seguir falando. Porque aquí hai máis partidos políticos. Vos estou dando a oportunidade de que podes falar tamén, Millán, todos podes falar. Se vos parece correcto, e ti estuveche aquí sentado durante 8 anos o que estades a facer, o normal é que ti traes a moción e debates se crees que o teu compañero non é capaz de defendela. O que non podedes é 2 debatir a mesma moción. E isto non vou permitir máis, Millán. Este é o último día. Ti traes as mocións e debates. Perdón, se ti crees que Valentín Piñeiro non está capacitado, pois trae os ter mocións. Usted sabe que o que está facendo non é correcto. E usted é sabio, e penso que había que ter un pouquinho, porque, olha, a xente que está aquí, pois tamén veníamos a falar a todos daquele grupo e todos dese grupo. Usted non é correcto. E pídolle que de aquí para diante trae os teus mocións ou decídanlo dunha vez. Pero nunha moción vai intervir o portavoz que presenta a moción. Isto é o voz. Señor alcalde, estou esperando, efectivamente, que faga iso. Non entendo como un debate sosegado e sereno de ideas acaba nunha posición autoritaria. Millán, tens que facer o que eu che mando. Pero bueno, é vostede o que marca a normativa, o regulamento. É vostede moi libre. Pois os demais tamén queren falar, Millán. Aquí neste pleno, se llegamos a palabra, usted sabe, pois a miña, pois non me queda máis remedio de facer cumprir o que diu o regulamento. Usted conoce o millor camiño, verdad? E isto usted que está facendo non é correcto. Usted sabe que é correcto. Señor Valentín, quere falar? Quere decir algo? Alcalde, simplemente decir que se o que pretende vostede é provocarme, non o vai a conseguir, porque non vou intervenir. Entre outras cousas, debe reflexionar, porque outro día pediñ a palabra de moción e non me deu. Ose, bueno, en positivo. Ahora se mirá en que regulamento con que non podemos intervenir as persoas na moción. Pero igual, non vou intervenir. Gracias. Alguna intervención máis? A ver, eu non quero aclarar nin corregir a ninguén. Creo que fui bastante claro na miña intervención. Vamos a ser coherentes. A parte expositiva nos convence. Que nos fallan aquí ahora mismo? Os tempos. E
creo que neste momento aprobar por parte do Concello esta moción que efectivamente non vai contra o proxecto que está impulsando os empresarios, o que si faría sería levar máis desánimo a un colectivo que creo que xa está desanimado da bondo. Entón, me parece que neste momento non é en este momento o lugar, o mellor momento oportuno para aprobar unha moción deste tipo. Ahora ben, tómolle as súas últimas palabras. Hasta o último momento imos apoialo, pero que ese último momento está moi cerquinha. Entonces, por favor, si ten vostede capacidade para que a puntuación que dá ese sectorial de chame industrial o polígono de Moaña Marín ou de Marín Moaña sea máis alta e o faga viable, úseo. Si ten influencia, úsea. Creo que vai ter o apoio de todos os grupos da oposición, pero úsea xa, porque o tempo acabase. O tempo acabase. Máis intervencións? Vamos a ver, ustedes siempre van con el no por delante. ¿Qué acaba de decir, señor Millán? ¿Que va a apoyar igualmente? O sea, como sea el polígono, ¿no va a tirar la toalla o sí? ¿Qué acaba de decir? ¿Qué acaba de decir? Alcalde, vaime permitir... A pesar de que no tenga visión de futuro sobre él y demás, ¿qué acaba de decir? Alcalde, por favor. Señor Millán, respete a quen está falando e se No, quiero que me quere conteste, falar señor algo, alcalde. pida a palabra. Alcalde, que me conteste. Pero sí o no, ¿eh? Creo que o Después, farei por con favor. toda claridade. E como dixo vostede, moi ben dito, o BNG vai propoñer que se tomen outras alternativas de solo industrial. Ora ben, recoñecemos o dereito dos propietarios a presentar todas as reclamacións e defender todas as oportunidades que teñen. Ora ben, unanimidade para conseguir o apoio ao polígono da Cruz da Maceira. Non. Non. Bueno, pasamos entonces. Eu simplemente decir que proxectos como este, que é un grande proxecto para Moaña, como hubo outro en Moaña, que levan 10 anos aí, que se fai falta recordo un a un, que levan 10 anos como levamos co centro de salud e seguimos todos apostando por ele. Hai un auditorio, levamos 10 anos creando por ele e seguimos todos apostando por ele. Eu non tiro a toalla, eu non digo vamos por outro lado. Eu sigo apostando por todos os proxectos, por o centro de salud, por a guardería, por o auditorio, por as viviendas sociales. Todos levan máis de 10 anos, todos levan máis de 10 anos. E que ten que ver o polígono industrial? Leva 10. Hai outros proxectos importantes para todos os moñés que seguimos defendendo todos aquí. Centro de salud leva 10 anos, guardería municipal outros 10 anos. A compra dos terrenos e a ampliación de para a Haya, outros 10 anos. O auditorio, coa pérdida de subvención, outros 10 anos. O centro cultural para Meira pasa de máis de 10 anos. Pasa de máis de 10 anos. Tiramos a toalla? Non. Eu vou seguir apostando por esos proxectos, como sigo apostando por isto. O demais é responsabilidade vosa. Eu vou seguir traballando co mismo afán. Leven 10 anos, leven 11. Todos teñen e todos sabemos o camiño que hai que andar, é o camiño que queda. Eu non vou a renunciar ao centro de salud que leva 10 anos, ni á guardería municipal, ni ao auditorio, non vou a renunciar a nada, e ao polígono industrial menos. Se queredes arremar o ombro comigo, arremalo. Se queredes esperar a que a Xunta que diga que non a cortarme a cabeza, me a cortades, pero eu vou seguir peleando e traballando. Iso é o meu, por todo o ben para Moaña, e penso que esta é unha oportunidade que temos que aproveitar. E xa lle faremos ver coa lei na man se podemos telo ou non podemos telo. Pasamos entonces á votación, se vos parece. Votos a favor da moción? Sete a favor, Votos en contra? 8 en contra, abstencións. Abstención? Pasamos ao punto de arroz e preguntas. Unha pequena cuestión de orden. Non quixen interrumpir a votación nin a súa intervención, pero gustaríame que xa que a partir do próximo pleno vai a aplicarnos os do BNG, supoño, estrictamente o regulamento, quero recordarlle tamén que cando se trata de puntos propostos desde o goberno municipal
o que fale en nome do goberno municipal ten a última palabra. Cando se trate de mocións, a última palabra corresponde ao grupo que promove a moción. Neste pleno, por 2 veces, vostede estivo alargando necesariamente unha intervención e colleu a última palabra na segunda moción. Entón, que o secretario o informe, pero cando, como mínimo, se non é lei, é norma que foi hábito sempre na presentación de mocións e de propostas neste pleno. Señor Millán, usted é o menos indicado para esas afirmacións. O menos indicado cando estuvo aquí sentado 8 anos. Pasamos ao punto